pero desde luego, o único cambio posible para todos los cambios transformadores que precisamos, tienen que partir de la igualdad, de que las mujeres teníamos opción de tener aquello que es nuestro, que nos corresponde. A igualdad, a libertad, a capacidad de decidir, de influir y de tener poder. Galego e cara ao español, sobre todo pola temporalidade. A traducción que se fixo cara ao español é de hai moitos anos xa, e a do galego é de 2008. De feito, cando tiven que escoller o tema do traballo, decidín escoller isto porque en ese momento estaba moi en auxe e durante a análise descubrín pues, moitas definicións como a que acabas de dicir. Sí, isto levoume a pensar que, lóxicamente, a educación sempre a mencionamos como un dos pilares, ¿no?, na loita contra a desigualdade, pero que realmente hai que explorar, dotar o profesorado de ferramentas. ¿Verdad? Simplemente notaba que non se miraban ninguns nin outros exercendo a súa profesión. Entón, quería indagar un pouco por qué? Por que era esa mirada? Entón, bueno, creemos que é moi importante a visibilización de todas estas mulleres que han hecho moitas aportacións á historia da ciencia e siguen facéndoas. Entón, fixemos, bueno, traballamos con diferentes mulleres nese campo e fixemos unha exposición que ainda está agora no instituto e poden visitarla todo o alumnado. Velaí a esencia da sororidade, porque non queremos ser invisibles. Non queremos corpiños que nos opriman os pulmóns, nin pedras no camiño, nin que seccionen as nosas as. Queremos voar como os paxaros. Querémonos vivas, libres e visibles. Xamais na sombra. Feliz serán.